A ver, cando pensamos en blockchain, o primeiro que nos ven á cabeza son as criptomoedas, non si? Bitcoin, Ethereum. Pero, e se a mesma tecnoloxía que move todo ese mundo puidese transformar os servizos públicos que usamos a diario? Aí está o quid da cuestión. É unha pregunta tremenda. Porque claro, a idea dun goberno supertransparente e eficiente soa de maravilla. Pero, do dito ao feito, hai un treito cheo de atrancos, non só técnicos, senón tamén, e quizáis sobre todo, humanos. Así que, imos ver que hai de certo en todo isto. Entón, por un lado, temos esta promesa case de película de ciencia ficción, confianza, transparencia, eficiencia, e polo outro, a realidade pura e dura, que todo vai lentísimo, case parado. Por qué? Porque esa desconexión tan grande entre o que podería ser e o que é, pois iso é o que imos desentrañar. Vale, antes de meternos nos problemas, imos ao principio. Por que sequeras están a molestar os gobernos con isto? Que ten a blockchain que lles chama tanto a atención? A ver, imaxinemos isto dunha forma sinxela. Pensemos nun caderno de notas digital, pero un que é compartido por moitísima xente ao mesmo tempo. Cada vez que alguén engade algo, esa anotación queda como gravada en pedra e encadeada anterior. Para sempre, non se pode borrar, non se pode cambiar e, como todo mundo ten unha copia, é prácticamente imposible facer trampas. Pois iso, a grandes trazos, é a blockchain, un rexistro a proba de manipulacións. E claro, se pensamos nisto aplicado a un goberno, a cousa cambia. É case revolucionario. Imaxinade poder combater a desconfianza con transparencia, pero transparencia de verdade, matemática. Que os nosos datos estén máis seguros que nunca, que a burocracia sexa menos pesada, e que sempre, sempre se poida saber quen fixo que e cando, sen lugar a dúbidas. Esas son as promesas que fan que a moitos se lles iluminen os ollos. Vale, a teoría soa señal, non si, pero e a práctica? Hai algún sitio onde isto estexa funcionando de verdade? Imos ver se atopamos exemplos reais que vayan máis allá das boas intencións. E o curioso é que se está probando en moitos eidos diferentes. Non é só unha cousa de finanzas. Falamos de servizos públicos, de asuntos económicos, mesmo de educación. Parece que os gobernos están a lanzar a rede a ver que pescan, a ver onde encaixa mellor esta tecnoloxía. Un dos exemplos que sempre sae é Estonia, que son punteiros en goberno digital. Ali úsano no seu sistema de saúde. Pero ollo, aquí ven un detalle superimportante. Eles non guardan os datos médicos na blockchain, o que fan é registrar de forma inviolable quen accede a eses datos e cando. O foco non son os datos, sino no control, a transparencia sobre quen usa a nosa información. E ao final, o máis potente de todo isto é o que significa para nós, para a xente. Xa non é só que o goberno sexa máis eficiente, é que nos dá o poder de saber con total certeza quen está a mirar a nosa información máis íntima. Iso é un cambio brutal nas regras do xogo. Pero claro, temos o caso de Estonia. E despois, non moito máis. A pesar de exemplos así, a gran revolución que se anunciaba parece que non chega. Está como atascada. Por que algo tan prometedor non acaba de arrancar? Pois agora toca falar dos freos que están a parar esta máquina. E este gráfico de verdade é que o di todo. Mirade os datos. Case 2/3 dos proxectos son só probas, pilotos, experimentos. Menos do 20% están implementados de verdade. É como se estivésemos nun enorme laboratorio de ideas, pero case ninguna desas ideas consegue sair pola porta e chegar á rúa. Entón, que está a pasar aquí? Se o potencial é tan bestial, por que imos a ritmo de caracol? Cuales son esas pedras no camiño que non deixan avanzar? Pois ben, os estudos sobre isto apuntan a 4 grandes tipos de problemas, 4 grandes barreiras que explican por que todo vai tar lento. Son os principais muros contra os que se están a estrelar as administracións. Basicamente, podemos agrupar estes problemas en 4 caixóns. Primeiro, as barreiras dentro da propia organización, o factor humano. Segundo, os problemas puramente técnicos. Terceiro, as dúbidas sobre a propia tecnoloxía. E por último, todo o que rodea o proxecto, as leis, a sociedade, o contexto. A primeira barreira, e quizáis a máis obvia, está dentro da casa. Pensemos en cualquiera organización grande, a xente non quere cambiar a súa forma de traballar. A iso sumaslle que non hai case ninguén que saiba de verdade como funciona isto da blockchain. E para rematar, a guinda do pastel, a falta de cartos, unha combinación explosiva.
O segundo obstáculo é puramente técnico. As administracións teñen sistemas informáticos que moitas veces son do século pasado. Son un laberinto. E agora intenta meter aí unha tecnoloxía supermoderna, sen estándares comuns. É como intentar construir algo con pezas de Lego e detente á vez. Simplemente non encaixa. Logo temos os problemas da propia tecnoloxía. A ver, está preparada a blockchain para manexar a cantidade brutal de datos que xera un país enteiro? E a pregunta do millón, como garantes a privacidade nun sistema que, por definición, busca ser transparente? É unha contradicción tremenda, e non é nada fácil de resolver. E, por último, o que pasa fora. Por un lado, a xente. Hai moita desconfianza. Deixarías que o teu voto nunas eleccións dependese dun sistema digital que non entendes de todo? Pois iso. E polo outro, non hai leis claras. É un territorio un pouco salvaxe, e sin un marco legal, as institucións non se atreven a dar o paso. A desconfianza e a falta de leis, unha cousa alimenta a outra. Pero bueno, non todo van ser problemas. Cada un destes muros ensínanos por onde non ir e, polo tanto, por onde sí podemos avanzar. Entón, a pregunta é, como derrubamos estas barreiras? Como se construye unha ponte cara a un futuro onde isto sí funcione? A boa noticia é que para cada problema parece haber unha solución. Falta xente que saiba disto? Pois hai que investir en formación. Non hai leis? Pois hai que crealas. Os sistemas non falan entre sí? Pois hai que crear estándares para que o fagan. Non hai fórmulas máxicas, claro. Requere traballo e, sobre todo, vontada política. Se miramos os poucos casos que si funcionan, como o de Estonia, vemos que non é casualidade. Hai un patrón. Sempre hai un apoio político moi forte, desde arriba de todo. Casi sempre parten dunha boa base digital. Colaboran moito con empresas privadas. E unha cousa clave, non intentan facelo todo de golpe. Empezan con cousas pequenas, de baixo risco, para ir gañando confianza. E todo isto lévanos a unha ironía que é casi cruel. É o paradoxo da confianza. Pensemos nisto. A blockchain é unha tecnoloxía deseñada para crear confianza onde non a hai. Perfecto, non? Pois resulta que os lugares onde máis se necesita son precisamente os lugares onde a xente menos confía en que o seu goberno sexa capaz de implementar nada ben. É a pescada que se morde a cola, un círculo vicioso perfecto. Así que, despois de todo este percorrido, a pregunta final parece inevitable. O problema máis grande da blockchain é o código ou é a cultura? Porque, se o pensamos ben, a barreira máis alta non parece ser a tecnoloxía. Parece ser a resistencia ao cambio, a falta de confianza, os medos. A barreira somos nós. E iso non o arranxa ningunha liña de código.